Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se o desexan en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Hoxe, lembren, mércores día 22 do mes de outubro, decimos a falar do que haberá este venres, donde actuará a banda de percusión Diversidarte. Deso falaremos, como tamén hoxe, mañán e a semana que ven sigue o ciclo Mestre Mateo de Cine en Cerceda. Este domingo hai un castañeiro tamén en Cerceda. Recordamosles que haberá unha xornada de seguridade vial que será tamén este próximo fin de semana. Dende o aula de informática organizan charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. Será a partir do luns que ven. Teñen que anotarse previamente. Tamén hoxe se fixo unha ruta pola vía verde de escolares do noso concello de Cerceda e da Silva. Miraremos unha reportaxe. Falemos da xornada de micoloxía que haberá tamén este próximo sábado, da festa do San Martiño en Cerceda, que xa queda pouco para celebrarse, será en novembro, e das axudas á natalidade, que estamos en tempo a solicitalas, da campaña Merca na Vila e da recollida de lixo voluminoso. En canto tempo para mañán, as previsións de que temos unha lixeira melloría, haberá menos posibilidade de precipitacións. Como decíamos ao principio, este venres pasado mañán, día 24, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, actuará a banda de percusión Diversidarte. É unha banda que se creou no ano 2019, unha banda auténtica de motivación e espírito musical, co obxectivo de gozar, actuar e escearios. Unha banda dirixido polo mestre Antonio Arias. Na actualidade conta con 15 percusionistas con distintas diversidades facendo as delicias do público cos seus cativantes ritmos percusivos. Unha plataforma Diversidarte que é un soporte creado para a promoción e difusión da arte, donde os seus principais protagonistas son persoas con diversidade intelectual, física, psíquica ou sensorial, incluso xunto con outros colectivos en situación de risco de exclusión sociais. En este caso, isto será Diversidarte, percusión, banda de percusión, este venres, día 24, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita. Tamén sigue adiante o ciclo Mestre Mateo de Cine en Cerceda. O Concello de Cerceda participa neste circuito de cinema en galego. Está sendo no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita. Proxectanse total 8 longametraxes, donde xa se proxectaron varios. Hoxe, mércores, día 22, ás 7 da tarde, proxectase a película Filmei páxaros voando. Mañán xoves 23, ás 8 da tarde, proxectase a película Honeymoon. A semana que ven, o mércores, é a película Aurora, o xoves Prefiro condenarme e o venres 31 o documental Salvaxe. Este ciclo Mestre Mateo está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual, que ten como obxectivo participar e principalmente ofrecer á cidadanía unha programación audiovisual de calidade e de produción galega. Este ciclo está composto polas longametraxes finalistas nos premios do audiovisual galego, premios Mestre Mateo. Decir que todos aqueles que quieran disfrutar delo poden achegarse ao Auditorio Municipal de Cerceda. Hoxe, por exemplo, mañán e a semana que ven tamén hai cine, hai películas de xeito gratuito. Mais temas, falamos de un castañeiro. Este domingo que ven o Concello de Cerceda volve a organizar o seu tradicional magosto, un castañeiro que vai a estar ali, no campo da Feira de Cerceda e no campo da Feira da Silva o domingo pola mañán, para que todos aqueles que queiran degustar castañas poden facelo. Este domingo, 26 de outubro, o Concello de Cerceda organiza unha degustación gratuita de castañas. Será no campo da Feira da Silva, como dixemos, e no de Cerceda, de 11 da mañán a 2 da tarde. Gratuito, castañas este domingo pola mañán nos campos da Feira de Cerceda e da Silva.
O Concello de Cerceda, coa colaboración da Autoescola San Martín, organiza unha xornada de seguridade vial aberta a toda a cidadanía que se vai a desenvolver este domingo, día 26 de outubro, no campo da Feira de Cerceda. Dende as 10 da mañán ata as 2 da tarde se pode participar. Se trata dunha xornada práctica para todo tipo de usuarios, con independencia da súa edade. Daránse nocións prácticas de seguridade vial e probas como un simulador de vuelco. Para a mellor organización se precisa que se inscriban previamente, poden facelo chamando o teléfono do Concello 981 68 50 01. Aí poden anotarse e inscribirse para esta xornada de seguridade vial que se organiza este próximo domingo por parte do Concello en colaboración coa Autoescola San Martín, dirixida a toda a cidadanía, e o domingo pola mañán dende as 10 ata as 2 no campo da Feira de Cerceda. O vindeiro luns que ven, o día 27 de outubro, pola mañán de 10 a 11, no aula de informática do Concello de Cerceda, no aula CEMIT, organízase unhas charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. Unhas charlas chamadas Activa a túa vida digital. En este caso, ao longo de 3 semanas se van a realizar 3 charlas gratuitas, unha cada semana, dirixidas a persoas maiores para mellorar as súas capacidades digitais no emprego do teléfono móvil, especialmente alertas de emerxencia, contactos importantes e demais usos básicos do teléfono móvil importante, especialmente para xente maior. Para participar nestas xornadas que son gratuitas, pois teñen que chamar previamente para anotarse os teléfonos, se queren, o 881 025 131 ou o 644 529 990, ou se non poden achegarse ali ao Centro Cívico pola mañán e directamente solicitar cita ou plaza para realizar estes cursos, que en este caso máis que un curso é unha xornada onde se vai a enseñar a aquelas persoas que o desexen, especialmente xente maior, para, en este caso, enseñar o manexo do teléfono móvil. O vindeiro luns, día 27 de outubro, pola mañán de 10 a 11, no aula CEMIT de Cerceda, no Centro Cívico de Cerceda, en fronte á piscina municipal e o pabellón de Cerceda. Aí se organizan estas charlas que terán continuidade ao longo de 3 semanas. Máis temas. Hoxe pola mañán, varios escolares dos centros de Cerceda, tanto do Celso Emilio Ferreiro da Silva como do Colexio Cruce de Cerceda, fixeron unha ruta pola Vía Verde. Tivo lugar esta visita con un percorrido pola Vía Verde duns 40 escolares dos colexios de Cerceda. Está organizado pola Asociación da Vía Verde Compostela Tambre Lengüelle, que comunica pola antigua vía do tren nestes intres, Cerceda, Tordolla, Ordes e Oroso, á espera xa de que rematen os traballos que se están realizando en Santiago para comunicar directamente con Santiago. O obxectivo é que os nenos coñezan a Vía Verde, aprendan aspectos da mesma, fauna, flora, etc., e que tamén transmitan na casa e os amigos a importancia de ter esa Vía Verde, a utilidade que ten, especialmente o espazo que significa donde non hai circulación de vehículos a motor, donde hai seguridade e se pode realizar unha ruta en natureza por varios concellos de a Bisbarra. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, estivo presente, acompañado polas concelleiras Catrina Queijo e Cristina Capelán. Imos a ver unha reportaxe donde escoitábamos en principio a Eloi e Camilo, que son técnicos da Asociación da Vía Verde, que se encargan de organizar e de explicarlle aos nenos, tanto nas aulas en principio como despois ali in situ facendo o percorrido. Falaron con nós e tamén o alcalde se dirixiu aos nenos antes da saída.
É o proxecto das novas xeracións da vía, que a idea é chegar pois, o coñecemento da vía, da súa historia a rapazadas, maiormente aos nenos, idades de uns 10, 11 anos, para que a coñezan e tamén se fagan de embaixadores e acheguen ás familias, a esas visitas que soen vir en vacacións, lles poidan explicar a vía e a súa historia e os ecosistemas polos que pasa. Van a camiñar, esperamos que non corran, porque nós xa temos unha idade, non estamos para correr, pero sobre todo, aparte de coñecela in situ, despois da visita que fixemos ás súas respectivas escolas previamente, pois bueno, van a ir cun cuaderniño de actividades onde poden, digamos, hai unha especie de xogos onde poden ir cubrindo unhas fichas, precisamente tamén, bueno, pois como comentaba Eloi, diferenciar entre algún tipo de árbol, si temos a sorte de ver algún paxaro, pois tamén. Ahora temos sorte porque hai moitos cogumelos e a veces hai sorpresas e algún neno que é un auténtico experto e, bueno, intentamos sacarlle o máximo posible a estas 2 horiñas que vimos por aquí con eles. O proxecto é parte da Asociación da Vía Verde, que na actualidade abrangue os concellos de Ordes, Oroso, Tordoia e Cerceda, e estivemos facendo con outros centros escolares dos outros concellos. Ainda nos queda algunha máis por facer, antes de que se meta máis o inverno, pero efectivamente estivemos pois con Oroso, co Concello de Oroso, e co Concello de Tordoia, hoxe toca o Concello de Cerceda e a semana que ven farémolo co Concello de Ordes. No que nos respecta, que tamén non é un tópico, pero sí que aprendes moitas cousas, aprendes e sobre todo a veces te sorprendes de como do privilexiados que son por ter unha infraestructura deste estilo a carón das súas casas e viven de costas a elas moitas veces, non? E o falamos antes de estar falando agora, que o tema dos móviles, o tema das pantallas, incluso no verán, con bo tempo, consumen demasiadas pantallas e moitos deles, cando imos á clase, verdad, que lle preguntamos, bueno, quen coñece, ten ouvido falar? Pois o mellor, bueno, máis da mitade, pero realmente que tuveran visitado previamente, non tantos como o mellor pensábamos. E si despois desta experiencia vale para que polo menos algún deles tamén implica os seus pais e tal, pois perfecto, pero sí que a veces te quedas un pouco sorprendido de carai, que pena, porque xa quixeran moitos outros concellos poder ter unha infraestructura sin coches, no medio de natureza e, bueno, a ver, pouco a pouco. Non obstante eso, como a vía está medrando, como ti ben dís, pois seguramente vayan propoñendo, incluso en moitos coles, os materiais que se crearon, ese caderno que falaba Camilo, ese caderno de viaxe, facilítaselles, hai unha unidade didáctica interactiva que se lles envía tamén o enlace para que poidan compartilo con todos os cursos e poidan ir coñecendo e facendo, pois, por exemplo, vertebrando coas actividades de ciencias sociais ou de naturais e ir vendo todas as implicacións ou todas as relacións que ten a vía cos territorios e co coñecemento do medio. Vas por aí e non te atopas nin con coches, nin con motos, é unha mobilidade absolutamente peonil para que a xente poida pasear. E iso é moi importante, porque hai que moverse, hai que facer deporte, iso é fundamental. Está ben ver a televisión, está ben ver o móvil de vez en cando, mirar a tableta, todas esas cousas, pero hai que manterse móvil. Que este anaquiño é un dos anaquiños que ainda non está feito ben como vía verde. Conta dentro do que se considera vía verde, pero son pistas secundarias, moi pouco transitadas, que conectan unha estación ca outra. Pero a vía verde estamos falando dun espacio de máis de 30 km, e que nos leva dende aquí a Santiago de Compostela, e que a intención a futuro é seguir incrementándoa. Imaginado o especial que sería poder conectar a Coruña con Santiago sin cruzarse con ningún vehículo de motor. Iso eu creo que iba a ter moito tránsito e que iba a traer moita xente ás nosas zonas. Por iso que disfrutade o posible, aprendede todo o que poidades e espero que teñades unha xornada moi agradable. Máis temas, agora falamos de unhas xornadas de micoloxía, porque o Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía ao próximo sábado, este sábado que ven, día 25 de outubro, onde xa se completaron rapidamente as prazas. Hai máis xente en listaxe de espera, polo que o Concello plantexa a posibilidade de organizar unha xornada máis. Para elo xa avisarían directamente os anotados. Este sábado comeza ás 10 da mañán coa presentación e logo ás 11 menos cuarto aproximadamente e ata 1:30 xa irán ao monte para recoller e clasificar as setas, os cogumelos. En este caso,
Lembren que xa está completo e que este sábado se celebra, todos aqueles que están anotados, esas xornadas de micoloxía. E tamén falamos das axudas á natalidade, porque está piques de pechar o plazo desta anualidade. As axudas de fomento da natalidade e asentamento poboacional o Concello de Cerceda as otorga por neno nacido por acollemento ou por adopción ao longo de todo ano, unhas axudas de subvención directa con un pago de 300 euros. Poden solicitalas aqueles que, insistimos, pois tiveran por nacemento, acollemento ou adopción un neno ou nena entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. E teñen de plazo para solicitala ata o 30 do mes que ven, ata o 30 de novembro. Poden facelo a través da sede electrónica do Concello na web municipal www.cerceda.org ou poden facelo presencialmente na planta baixa, nas oficinas de rexistro na planta baixa da Casa do Concello. Falamos tamén da Festa do San Martiño, que xa se aproxima, a Festa do San Martiño, que en Cerceda, a Comisión de Festas de Cerceda, un ano máis volve a organizar un festexo conmemorando o patrón da parroquia e, ademais, en este caso no campo da Feira de Cerceda, un lugar, pois en este caso adecuado, baixo carpa para poder disfrutar de todo o que a Comisión preparou. Será o día 8 de novembro, xa queda pouco, hai unha misa a unha na honra ao San Martiño ese día, e logo ás 2 da tarde sesión vermú con disco móvil Impacto. Ás 3 comenzará ese gran xantar popular a precio de 30 euros por persoa adulto, de 5 a 10 anos 15 euros. O menú a base de empanada, callos, churrasco, postres, bebidas con café, con gotas, etc. Ata que remate este mes de outubro, hai de plazo para anotarse. Lembren que teñen que anotarse canto antes para que, en este caso, consigan praza. Hai, en este caso, unha carpa amplia donde ali estarán cómodamente disfrutando da festa do xantar e todo o que haberá pola tarde, porque por a tarde haberá sorpresas e a partir das 9 verbena con disco móvil Impacto. Se queren sacar os tickets, poden sacalo en Agroferretería Cerceda, na peluquería A Peluquera ou con calquera membro da Comisión de Festas. Recordamos tamén que o último venres de mes, que o venres da semana que ven, é a recollida de lixo voluminoso. O Concello de Cerceda presta un servicio de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa porque o seu tamaño impide ou polas súas características. A recollida realízase os últimos venres de cada mes, corresponde ao venres 31 deste mes, o venres da semana que ven. Teñen que chamar previamente os teléfonos da empresa concesionaria indicándolle o lugar onde van a depositar e a cantidade. Teñen que chamar o teléfono 981 69 30 72 ou o 616 167 131. Deberán depositarse os residuos o día antes da recollida, antes das 7 da mañán. Está totalmente prohibido facelo varios días antes, con antelación. E lembren tamén que se dispón de un punto limpo no noso Concello, no Acevedo, onde poden depositar ali directamente este lixo. Está aberto os martes e os xoves polas mañáns de 9 a 2 e os sábados tamén pola mañán de 9 a 2. Falamos da campaña Merca na Vila, que xa se puxo en funcionamento dende o pasado luns. Xa se pode descargar o código QR na páxina web da Diputación, que en este caso a través dese código se obtén un bono de ata 100 euros de desconto para mercar en estabelecementos da zona. A Diputación da Coruña vende poñer en marcha esta campaña Merca na Vila. Está dirixida a fortalecer o pequeno comercio dos concellos de menos de 20.000 habitantes para dinamizar o tecido comercial nas localidades máis pequenas. Si se mercan en comercios adheridos, poden conseguir descontos ata un total de 100 euros en descontos individuais que van dende os 5 ata os 15 euros dependendo da compra feita. En Cerceda temos 6 establecementos adheridos, así que xa poden descargar o bono e utilizalo para aforrar. Durante mañán xoves, Galicia quedaremos nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con ventos húmedos de componente oeste. Así mañán agardamos ceos con abundantes nubes e algunha posibilidade de algunha chuvia no norte ou en zonas altas. Co paso do día iránse abrindo incluso
claros e grandes claros e poderase ver o sol mañán pola tarde. As temperaturas sufrirán un moderado descenso, especialmente notarase nas mínimas. O vento soprará frouxo de compoñente oeste, que pode ser moderado no litoral norte. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos. Na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eguís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.